parroquia, ben vidas e ben vidos outra semaninha máis o Exército Meque Meque Un programa feito para esas persoas que levan autofalante con música tope pola rúa, no autobús, molestando a todo mundo excéntricamente Para vos vai este programa E como cada semana, este Menda Lerenda, eh, que son eu, Carlos Vieito, está acompañado Dos mellores meque meques que un se pode topar Estou falando de Lidia Veiga Hola E Miguel Gómez Abad Que tal meque meques Estou un pouco triste Por que? Porque coa parroquia de hoxe Estaba sin vitamina no. A verdade é que me estou controlando Non, tomo, non tomo <laughs> esa medicina Sinceramente, non no. os coitei Xa. O meu oído está tan acostumbrado A uns niveles eh, de tan altos De decibelios, dese de la parroquia Que hoxe non me chejou a Pois pues confeso que dixen, hoxe baste controlar E vas a decir un ole a parroquia Tranquilo, sosegado A que venga me sube Porque... antes, antes de empezar o programa Empezou a bater camán a dreve Por toda a mesa para facer ruido pero despois controlou. -se. Es que claro, en cada programa digo, "Joder, coberras moito", despois que... aquí, como é, rompe o sonido, rompe o no sé que. Os niveis, os pues, niveis. Si, sí, é claro, eu pues "Mira, entras pues, mal, porque entra, entras entra, mal, o no acabou a intro e xa estás entrando e me fas a mi liadas Mira, que tenga, como non somos profesionales Ah, se sí, sientes claro. si e facemos malas cousas, pois, pues, ok. <laughs> es que é, o que hai, é así tal cual. <laughs> que tal a semana vos? Bastante ben curiosa Pasou así lixeira Sí Sí. Sen novidades sí, En, en Camao Ah, é verdade, que, que, Miguel... Miguel... verdad, que ti estabas enfermiño É es verdade eh. Entre pero que ben... se cortou a barba, estuvo enfermo Si, sí, os que estades vendo ah. en imaxe sí. Me está caendo moco xa Mira, mi, da de pena, como, da como pena Como son os mocos Non levo ningún minuto, tío y... Mete o plano de ti sonando nos mocos Está, está sacando uns clines eh, eh pero... Procede a sacar un clines A ver, eh. ahora mismo este, ten este... que ver o plano teu facendo isto Non eh? os cortes En plan, ahora sí, es no, sí, no, todo no. perfecto. Esto no me voy a meterme muy bien. Mira, dos que se mira o un moco cuando se sona. Esas importante. personas dan de confianza. <risa> <risa> que nunca eh, puede ir sangre a mí ahora ahí. Es eh, eh, como, claro. os, eh, como os que los que echaremos sus propios pedos, o sea, por favor. Hay o que... es que miran a su propia caca después de cagar. <laughs> también, hay que ver cómo está eso, joder. Claro. Hay que chequearse ante todo. Hay que chequearse. Sí, que está horrendo <laughs> no ¿sabes? Ay, Dios mío. Esos chequeos a salvar vidas. Pues sí, totalmente sí. Mirad de vos siempre. Siempre que podáis mirade vos. Palpade o... os peitos importantes, os, testículos, sí, sí. os testículos todo. Sí, sí, todo. Que... Sí. pouco se fala. Os vosos. Sí. <laughs> bueno, a ver, se vos lo piden está todo consensuado claro, sí, consensuado. Claro, pero me refiero que testear mellor un mesmo. Que... Sí, vale, <laughs> para pa ver se si hai un bulto novo aí. Efectivamente. Os, eh, tamén as marcas na pel, sí, sí, os sí, sí lunares. Sí, lunares. Estamos dicindo así como de risas a brincadeiras, pero nada, no, nada, no. no, no. Nada, que é certo, no eh. Hai que palparse. Palpade vos que o eslogan, eh? Palpádevos. En verdad é como un eslogan que te cagas para algún tipo de Miguel, por favor. No iba a aguantar. Miguel sigue a ello cos mocos. No iba a aguantar todo o programa. Ahí está. Pero salen sí, sí. verdes como micrófono de radio. Ah, salen verdes como zum palumpas de Charlie la fábrica de chocolate. Non, que agora son naranxas. Como que son? Non, non viste a último o última peli de Wonka? No, a ah, no de ves. A de Timothy Kalamas sí. este, como se chame. Timothy Kalamas. Sí, no. ese. Pois está está guai, a min gustoume, verdad? Por no super ben, está moi ben feito. É verdad, entón teño o pelo verde e son de pel laranja ou como van? revés. Eh, son de pel laranja e eu non teñen o pelo verde, teñen como o gorro, está. Si, está está Juan desde cabina facéndonos mimo. É verdade que este actor inglés coñecido que fai dun palumpa. Sí si, efectivamente. O o Ligón, o Ligón, o Faker. É como que aí pasou unha cousa rara, porque os unpalumpas eran dun país como con, moi concreto, L África, Lumpalandia eh, Sí, L L L pero L os rasgos L L L eran eran como, home, non sei exactamente de onde eran, pero tiñan como rasgos ecuatorianos <coughs> ou por aí, e de repente, de repente unha persona mmm, inglesa, aleatoria, ah, como se sí. si, con moito solarium encima e así Sí, radiación solar No, Foi o único que non ¿cómo? entendín dos do, un palumpas da, da, de, no, Eso non entendín A peli está que te cagas Pero de que de repente foran laranxas E non tuveran nada que ver cos un palumpas originais Non ten moito sentido Oh. Se si alguén sabe por como se nota ¿Cómo? que non temos o programa ben preparado porque estamos no, no, falando no. de 40.000 cousas menos no. do que vimos a falar. Fiadísimo. A ah, vas fiar. A ver, fiadísimo. Contame fiada baches? Ahí, a la... que fiada le vaches A ver, que ainda non me do tempo a preparala. En plan estamos falando. Estaba ah, buscando aí un momento de De eh, canto chicos estou ir ver eso. Aí te vi. Eh non era día do espectador, non me acordei de levar o carné xove, así que un ollo da cara, digamos. <laughs> Pois se levar a súa carne xove a beber a día de espectador Se iría hecho un ofertón sí, un ofertazo E falando de ofertazas <laughs> Oxe falamos Pois da costa esta Si non, dice a costa de Xaneiro en galego, a sí. A costa de Xaneiro Si, sí, bueno, das rebaixas e aproveitar os super descontazos Que che fan aí a primeiros de ano Para marcar cousiñas que as rebaixas están que rematando venen de reis. Mm. As que venen despois de reis a sí, mítica sí. de que se regalan roupa en reis e logo a devolves pa comprarla en rebaixas mm -hmm. pero cando baixa non está esa prenda porque non está en rebaixas porque a xente non é parva pues sí, sí. Sí. e están rematando, mm -hmm. se non me engano si, sí, deben estar, tan o xa tan... A sí, ¿no? que as segundas rebaixas que tira. me encanta moito ese concepto das segundas rebaixas no, eu nunca fun moito mira, miña nai ten un dito que me encanta que é que di que pena ser pobre e ter tambo gusto Porque uh -huh. cando vamos ás rebaixas, os ollos van ya a nova colección, pero creo que os meus é os de todo o mundo. Non que que van os ollos a a a nova colección e xa non xa apetece mirar as rebaixas. Eu non sabía nin que había coleccións, pero Nova colección é <coughs> sí, eh, como sí, sí. que, claro. Pero eu vou, eu ao mellor máis xente, pero eu vou, ó, imagínate, necesito uns pantalóns, vou unha tenda, vou especificamente onde están os pantalóns, collo o máis bonito dali. Si. Sí. E xa está. Cos pechados? Sí. E, bueno, miro o prezo, evidentemente. Ah, e vou dicir, eh? Claro. Pero si, sí, non... non en... Eu a mellor voto cinco minutos nunha tenda. Non tardo máis. Mima. Non dou voltas. Non entro, compro, marcho. Pero os odes dos que ides en rebaixas? Que aproveitades a non comprar antes para ir comprar en rebaixas ou que simplemente ides a rebaixas porque son rebaixas e vamos a mirar a ver se si hai algo por comprar. Viva o capitalismo. Mm, mm. vou cando necesito necesidade, pero, vos... eh? pero claro, que eu en roupa, a verdade eh? é non sou non sou a mellor persona para falar de roupa porque a verdade eh? é que eu Pouca cousa. Son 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 un irmán maior e colla roupa do irmán pequeno. Eh, fago a a viceversa, si sí, sí, todo sí. con camisolas de propaganda, eh, con boinas, bueno, que eh, a xente que seguimos me mequene que pode corroboralo. Si. Sí. Porque camisola camisola de doa sangue, de, eh, de dobradoiro, de, do, de peixes, no, eh, Pezqueñines non gracias. De pezqueñines non gracias, <risa> Pronto <risa> de un novo patrocinador. Si, pronto, pero se pode Pero bueno, sí. sí. claro, si sí, si, sí, eu, eu nunca me, non teño preocupación polo pola roupa, son un desgraciado nese ese sentido. Pero literal, eh? Pero pola comida, o sea, por exemplo. Eu primo a comodidade, si éme cómoda, me dá igual que sexa por fora. Pero pues es genial, sí. Eso está ben. E ti vas logo a rebaixas se a tope. A menos que ti vera pillado eu algo de antes que dixera, ai, é demasiado pa gastarme isto agora, prefiro esperar as rebaixas, mm. pero que cando vas nunca está. No, claro. Mm. Sempre o guardaron pa dentro. Ou sigue, sigue no puñado de nova colección sí. Que a mí mira que me jode eh. Desto de que compro algo, imagínate Comprei algo ano pasado, un pantalón E eh, vou ahora A rebaixas, está posto Rebaixado Pero é o prezo co que o comprei o ano pasado oh, eso, es que, ano, eh? eso é lectivísimo Eso é moi fuerte es O de poñer a etiqueta en vermello por o riba co, da a propia... A consumo, hai que ir a consumo sí, eh. sí, es <laughs> Si, si, eso é denunciable, Fuera bromas. É que o de rebaixas a veces está... hai moita trampa Ai. Eh. Moito non, en general hai É unha trampallada tra... de moito cuidado E hoxe falaremos de algúns truquis Para evitar esas, esas enganos mm. A ver, truqui, raspala Raspala <laughs> a, a, etiqueta. a etiqueta vermella Quitar así e <laughs> ver que hai debaixo si, <laughs> mira, perdón, onde está a rebaixa? O 20% fai mo ahora mismo Porque isto non, claro, poñen a, a... Porque unha cosa que che poñen Produtos o 20%, entón ti sobre o que che poñen uh -huh, Pois pues, desconta o 20% Todo ok con eso, pero cando che poñen a pegatina en riba do prezo original, desconfía Desconfía. Eu teño unha anécdota de pequeno, de, o sea, cando era cativo eh as rebaixas, pensaba que pensaba que era outras cousas. Pensaba que era o que sobraba, ¿no? O que ah. o tema o que sobraba que non se vendía eh que Papá Noel e tal non repartía por aí. Minho oh, Reis. Entonces como quedaba ese baleiro aí? porque non o consiguen repartir ou polo o que sexa. E eh Miguel todo contento porque é feliz de que Papá Noel non fora capaz de regalar tantas cosas. Claro, é, eh, no, para que eso non acaba, <laughs> non acaba. ou era como que pensabas que eran gratis. No, si, sí, ou que era casi gratis, era como un, un acto de de caridade non sobra isto porque os pudientes xa o teñen. Entonces eh. vas por de segundas, non? Como que ti o recibes un mes despois porque os outros xa o estrenaron, non? Aunque esa misma, me pues, pensaba algo así raro, ¿no? Me encanta, pero sí. bueno. Pues hay un truqui muy bo ¿Qué truqui? Para saber si no están tangando a hora de mercar. Por exemplo, ahora Lidia decía, eh, poñen etiquetas en do preto que hai unhas semanas un mes. Etiqueta ¿Mm? sobre etiqueta. Claro, e enganamos pero sí. que internet pasa un pouco mesmo, uh. ¿no? Din. ¡oh! Un iPhone 15 Super rebaixado No sei que, no se cuánto mm. Cando o millor te leva seguindo ese iPhone moito tempo E ves que non está mm. Pero existen páxinas web que nos axudan A evitar estos enganos Que nos metemos a ligazón dese de producto E esas webs mostranos canto foi de variable o seu prezo durante os últimos meses. Mi má, pero que pasa? Digo, digo, digo. E así vemos se nos están tangando ou non, porque moitas veces vemos eso, oferta, un Asus, non sei que... E a xente pica. E a xente pisamos. pica picamos. picamos. Pica, pica. En plural. Entramos e nos meten as cookies e as de dios. Sí. E, ao final acabamos lo mercando. Así que unha forma de que non nos enganen é buscar estas webs que, nada, googlear eh, a página Pero para Pero a veces pode ser un error, a veces. Porque a veces pode ser un error da tenda de catalogación, como pasou en nun Carrefour en Francia fai uns meses, que unhas teles de 700 mm. euros de repente estaban a 30 euros. Na, na web, mm. entonces entón a xente dixo vamos pa aí a E de repente se montou aí un cacao brutal no, no, no Carrefour de pelexas, de onde que estamos a 70 euros e batíndose contra os encargados aí, <laughs> ah, eh, mentirosos. isto no, o sea, é importantísimo. Vos sabedes que se, si, por exemplo, está mal preciado un produto que ti colles na man e ti O sea, por exemplo, chegas a caixa e che din non, isto non era 70 euros, era 120 mm. E vos a culpa, eu cullín isto Pensando que era 70 euros tedes que cobrarmos 70, non vale 120, uh -huh. así que é que, que aquí o que o que claro. non vale é ir cun rotulador e poñertio. Aí no. que aquí o, no. etiquetas igualmente. Aquí no, no, no. o, o que o que pasara disto que vos comentaba o de 700 euros o televisor que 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 estaban vendendo por 30 na web e que houbera esa equivocación, pois pues, ao final tuvieron que rectificar e como que darlle como unha especie de de axuda vale, vale, ou algo así vale, a toda a claro. xente que se desplazou. A ver, normal, eu entendo. Porque fora policía, yeah. ambulancias, ou a sea, xente de o oh En media mar creo que pasará algo aquí tamén, sí. algo así que meterán o prezo mal na web sin querer, a ah, persoa que estaba metendo prezos se... eh wow. creo que cambiará a coma de sitio, sabes? eh ao mellor ime ah, senete 2300, será 30. Ostras. Claro, claro, pero un pouco ilóxico, non, é un pouco ilóxico, o sea. A mí pasou unha movida, eh tamén nun sitio destos de que fun comprar a tablet e a tablet viña con un bolígrafo aparte e había que pagar a tablet e o bolígrafo, que pasa que viñan dentro dunha dunha caixiña destas da de alarma, entón a chica eh cobrou unha tablet Pero claro, que tou ya alarma a todo e eh, veu comigo o bolígrafo de gratis. Ah, bueno. No e eu claro, non dixen nada. A ver, ah. es que aquí entramos nun temazo. Bueno, está está lo dicindo agora. Agora eh. chegando un correo electrónico de MediaMark, a Lidia, mira. No, non foi MediaMark para nada. <laughs> devolve o bolígrafo. Devolve o bolígrafo xa ah, Se siente Entre que era Black Friday <coughs> na por un preciazo que flipas E por encima non paje o bolígrafo que Sale un mea conto hai que miralo mira, <coughs> todo Porque pasa moito con tema de pilas que non veñen Esas cousas que ti das por sentado e logo non veñen, eh, Cables que non veñen Que pensas que veñen por comprarte un Compras mudas. un iPhone e eh, chorprecha, sorprecha non mira, trae nada Mira, para min eh, En grandes superficies e así Non me dá pena este tipo de cousas uh -huh. Dame pena Pois pues, <coughs> eh, en ultramarinos Lola Non vou a claro. andarlle con estas... No, mira, cobraxesme mal, toma estos 5 euros que me cobraxes mal. Uh -huh. Sabes, pero nestos sitios Imagíname no. a Lola vendendo iPhones 15, no. oi sí. No, pero cobroume 20 euros e eran 25 Pola colonia, oi, xa sí. sí, os 5 Porque sabes que evidentemente necesitan Esa pasta e que a veces este tipo De tendas e locales máis pequenos Por favor, chamamento dende aquí ide comprar a, a establecementos así pois pues, máis locais que o necesitan moito máis que as, as, as grandes marcas así, pois, pues, inites, Creo que acabamos de perder o patrocinio do corte inglés que nos Ay, ah, que sí. o, de, o, de, electrónica é certo, é certo, pero mira, vindo a conto todo isto vos roubastedes algunha vez? Eh, chicles No. ¿Sos chicles? Nunca. Sí, sí, no. ¿Ti nunca nada? Nunca. Nada de nada, nada. Carlos. Nada. ¿Qué haces en este programa? Es que sí. a veces preocupo. Sí. Me, sí. Es verdad, hablámoslo muchas veces, en sí. plan, ¿somos malos o qué hostias Sí, somos? la verdad es que vaya, vaya mentira todo artificial. Sí. No, no, nunca se meto, ¿eh? Claro. que me pesaba moito a conciencia. Pero non che traía aí de Que tipo que acabas de decir? Eu sabía que se roubaba fastidiaba esa persoa. Pero a mancio Ortega, non te preocupes que non lle vai a preguntar, a preocupar que lle roubes algo. Sí, non no... estou facendo apoloxía ao roubo para nada. No, aquí se fai apoloxía moito Para nada, o que pase que estou dicindo que bueno, é eh, sí. mellor roubarlle a persoas que teñen moito diñeiro que roubarlle a xente que non ten tanto. Que rouba un ladrón 100 anos de perdón, non? Eh, ti roubache? Si. Sí. alguna vez ¿Qué cosas pequeñas ahora bueno, abre bolso <laughs> no cosas pe cosas pequeñas en plan cosas pequeñas de tamaño o de carto de... no de, que de poca... carto y, de carto y de tamaño ah, claro no, cosas no, así no. en de plan decir ay esta pinza <laughs> ou este coletero, ou este... Pero, pero sí, máis máis peca... Hombre, pero sin que... querer querendo ou querendo sin querer? Querendo muchísimo. Ah, vale. Querendo moito. A conciencia, sí. a, ma a mantente. Pero, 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 creo que tamén este rollo da adrenalina, cando eres máis pequena, ah, sabes, un pouco máis inconsciente, si sí. de facelo, mamá, que te moito, diante de, de miña nai sin que se dera conta. Claro, porque dá máis puntos despois no? na fase final do xogo claro, A ver, non vou por aí quitando alarmas A ver, non Eu tiño uns amigos que iban uf, É que estou moi feo, pero Iban ao supermercado a merendar Ah, Entraban, o... merendaban e marchaban. O ruchas se lle chaman. O que? Claro, que ten, ten unha forma... Un nome. ruchas. Nos, na escola, eh, cando estábamos na escola superior en, en Vigo, había un grupo de chavales que iban ao Carrefour polas tardes, que chamábamos os ruchas, que iban á zona de, mm, dos frutos secos e así, entonces se les metían na, <laughs> na bolsa, comían e logo pasaban pola caixa merendaban durante o seu trayecto de non comprar absolutamente nada Claro. E logo pesaban Mima. sí. bueno, E tú sí. a contar unha anécdota de Xubi Que unha vez estábamos mercando <laughs> Unha merenda e eh, Sabes de levantar un poquinho na pesa, non? Sí, sí, para sí. que pese un poquinho menos Que ahora cabros, que, te, que, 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 xa cho pesan Para que non o peses ti Pois, pues, Nese momento non pesaba ninguén Pesábamoslo nos, non? Sobre todo o tema de pastelería E eh, non sei que superpoder Tiría o caixeiro sí. que cuando llegó colleu de Xavi, mirou e dixo, esto non pesa isto. Chamou... báscula incorporada. Chamou a compañía e dixo, chico, aparta, ponte aí un E Xavi, plan, xuno che que non, por favor, Ay, mi... no me Que, que, te, mire el eh, que, que a, te mire todo o supermercado. que te mire todo o supermercado. Foi así tal cual. Era como, Xavi, que fixe Xavi. Dios mío, colleches dous croissants S por 50 centes. Sí, é es que era, en plan, depois pues, dixo, Xavi, eso era supercantoso, tío. Doche, os 50 centes. Levanta un pouco, pero non tanto porque se nota <laughs> moitísimo. Carallo. <laughs> a ver, Caray. o rollo de todo esto é que uh -huh. a Ultramarinos Lola non vai a derrubar, está feo, está feo. <laughs> pero, estamos, <laughs> pero bueno, a ver, que pero estamos, pasa estamos nada. Estamos rebaixas, que no, estamos a delictivo total. No, no, é no, pero pero es que esto vai a vaya xiro si de guión. Va, igual que nos rouban, eles tamén temos delito nos a roubar. Punto acabou, xa, hombre, xa. <laughs> <laughs> que me estás contando? Eh, sí, non? Te... a de trampas que fan eles cando é do tema das rebaixas, metenos unhas dobladas que flipamos. Mm. Non vamos a poder... A mí me fastidime moito cando fan cando o produto vai caducar, sabedes? Hmm. Se queredes saber canto costan os produtos no supermercado, o que o que lles costa a eles, cando vai caducar os produtos ou así, hmm. que din, bua, lévate tres uh, ao prezo dun, é sí. así. Ti calculas aí, dicir, esta este supermercado está me vendendo mmm, tres produtos ao prezo de un, é decir, canto lle está salindo ao supermercado venderme un produto sí, a ganancia, sí, sí. no? Sí. Depois e aí te das conta que... da merda que lle pagan aos produtores Aos produtores, e pois é certo que bueno, Eses ganancias ao final van para Os a traballadores a ver, que tamén vas aos comercios locales <coughs> E ver os prezos que che poden parecer bastante desorbitados En relación, pois A calquer tipo de <coughs> cadena máis grande E tedes que ser conscientes Que ao final é normal, porque lles costa moito máis Porque teñen Muy que sacar máis beneficio <coughs> Eu prefiero no, porque compran menos, compran A frutería <coughs> A frutas Alfonso A comprar e a deixar o mellor 2 <coughs> euros máis na compra de, de froita ali que pois que era pois, outro tipo de vale, tempo eh, que non vou dicir o nome porque non patrocinan Viva el robo selectivo <risa> E vou fazer outra pregunta eh, Vos sodes moito de atinar co prezo dos produtos Como atinar? Si sabedes exactamente os prezos O prezo xusto O prezo xusto No pai no prezo xusto Si, sí, sí. pois pues agora va a ser ti tamén Porque vamos a facer o prezo xusto do exército Meque, meque uh, uh. Pois eh, aquí o prezo xusto para vos Para que ti tamén formes parte dese de gran programa E, eh, bueno, é esta versión meque meque Que ben E vou vos a poñer tres produtos que atopei por Wallapop Moi ben E dicirvos, eh, bueno, as características que puxeron pues, os propietarios destes produtos E <laughs> vos me que dicir que prezo se aproxima máis Se acertades o produto, producto, pois eh, Juan fará soar unha campaniña e Mira que contento Juan desde a cabina Se, se fallades, pois eh, o que se acerque máis o, o prezo xusto, pois gaña o Temos que adivinar de canto costa Claro, tedes es que me que dicir un prezo Con céntimos Me estou nerviosa Juan vai vos mostrar aí ah, unha imaxe que a ver se se adivinades o que é Iso é un... un... Pero son dous madeiras <coughs> aí mal postas Iso é unha jarade Non sei sé con a grade, pero creo eso? que non é iso. A grade tamén ser algo da labranta, non? Si, sí, para tirar no. o que tiran as vacas para arañar a terra. No. é un fora... carro das vacas ah, pois pues, pues a grade vai detrás de iso, pois pues, tiña sentido que fora oh. é que se ve un Entre entende? está en blanco e negro notase que non hai aquí <coughs> moito dinheiro non hai nin cartos para unha fotografía color pero a xente que nos ve a través do Spotify ou Youtube si sí que pode ver en cor, perfectamente porque Miguel o tiñe unho vídeo ánimo Miguel eh, vale, vale, coméntanos. carro das vacas <laughs> eh, un anuncio posto por Raúl Dende Ourense, carro de dúas vacas vacas con rodas de ferro en carro boa... con espera, carro con dúas vacas ou de dúas vacas? De dúas trae as vacas, vacas, o vale, o dúas vacas, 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 vacas. Esta vaca. con as pilas, non trae as vacas. Vale, vale. E em, eh, en boa eh, conservación. Canto credes que é le... o, bueno, cal é o prezo xusto deste carro? Non o prezo xusto, pues... non o que non, pide. No, el lo, que no, pide, el que, el pide non. No, no, o que el pide, o que el pide en Guanapó. <laughs> o ah. prezo xusto non o vai ser nunca. No. Entonces, no, agora. Cal é o prezo no. que puxo este amable señor Dourense polo carro? A ver, Destos De carros quedan poucos Entón, personalmente Eu puñería bastante Canto Ahora ben, se a madera está podre Di que está en un bo estado Non lo parece Pero... Non, non parece Veña, 255 55 uy, imos jogando aí A eh, ver, eu poco. contando que usaría para a chimenea Joé, eh, Miguel, que desagradable Destruir un patrimonio <laughs> Bueno, cada un, o mellor millor bueno. Faixese máis barato comprar a liña aparte eu, momento. eu prefiro a, a, estar quente Ter saúde en inverno que ter o... Bueno, a ver, a ver, a ver, a ver eh, 200 euros Vale, 200 euros Juan, por favor, faixo as alguén acertou o prezo xusto <coughs> oh. Bueno, como pida máis este señor A ver, é que o prezo xusto A persoa que máis aproximou <coughs> o prezo deste de un mm, super complemento agrario, eh? Lidia. Yeah! este por canto, por canto, carro está valorado en 400 pavazos. Me cago na mar. Bueno, a ver, vacas. a ver, podo entendelo perfectamente. Sí, sí. por que non? Pero hai moitos o carros das vacas. e xa no, non quedan moitos. Se en Wallapop, véndense moitos carros das vacas, teño que decir. Bueno, claro, porque eh, ahora como xa hai máquinas, <laughs> sí, pues sí, pois porque... <laughs> a xente deles, porque... Segundo, mal, segundo man. producto. Hostia. Se cuecen cositas. Esta camiseta de que equipo é? Camisola do Real Club Deportivo da Coruña Claro, de... costar en blanco e negro non nos sabemos os colores Cuidado, que de feirá como claro, feiraco... Ten feiraco. anos, ten anos esto, eh, eh Exactamente eh, Daniel, den da Coruña Vende esta fermosa camisola que el mismo di Primeira equipación do Deportivo da Coruña usada entre 1996 e 1998 A camisola é fermosa Engade o propietario Con detalles do escudo do clube en toda a camisola É oficial, eh? Feita en Inglaterra Só se usou un par de veces Está lavada Cal é o prezo desta camisola? Que detalle que este a lavada Un detalle, un detalle Do, Un uso de dúas veces é como o kilometraxe dos coches ¿no? este, a esto, ver, te non? A ver, tendo menos de mil kilómetros Isto <laughs> pode er... ser un artigo, un artigo vintage totalmente Artigo, artículo Artigo, artigo, artigo Artigo, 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 artigo ah, Artigo vintage. No, ah, oh, é que non artigo, mes, este tipo de cousas non poden ser valorables porque dependen moito da persoa que a, o venda da persoa que o compre. Rollo sentimental, claro. claro en... un do Celta non pagaría nada, pero Tendo no, en conta que bueno. a equipación do Depor, bueno, as equipacións en xeral están carísimas. Ui, sí, sí, sí. Xa están carísimas. Entón, entendo que o mellor a versión <coughs> máis antiga, unha camiseta sola, bueno, non parece 53 el... euros 53 euros Mira, eu... o, non é do Super Depor, non? O Super Depor que foi no 2000, 2000 no 2000 en... esto, usted. é pre... esto é lendoiro creando o Super Depor Claro, non, a ver, ten, ten potencia Eu d creo que eu <laughs> cre eh, sí, que está caendo Eu creo que que máis de eso, A ver, canto dis. Eu eu creo que o tipo tirouse. Digo, que... non me vería lo prezo na libreta, non. Non, no vería, ah, vale, vale, pero 150. Vale. Veña, 150. Ostras. Mais, vale. Eh, eh. Juan, acertaron o prezo xusto? Oh! Que es, de xusto non ten nada, pero bueno, <risos> tamo... <risos> A persoa que máis aproximou a esta O valor desta prenda é... Eh? Miguel! Esta prenda está valorada en 130 pavazos. Carallo pa camiseta do Deadpool! <laughs> Traío vos un último artigo. Vale. Traío eh? vos este pedazo oh. tractor. Claro, a ver, pedazo de tractor Dende aquí parece un chimpín <laughs> Pero Esos son dos peligrosos É un que... tractor sen cabina Que si, sí, dos peligrosos os que volcas sí, sí, e quedas sí, aí Si, sí, si, sí, morres, eh Estes non son vos Un tractor que eh, publicou Diego Dende Carballo. Funciona perfectamente <ríe> <ríe> Que xa só lo jodería <laughs> Todos os aceites e a batería recén cambiados Só lle faltaría un amán de pintura Uh -huh. eh, non ten documentación. Hai que facer un seguro. Ai, ese, Uy. ese tractor Uy. non tivo documentación dende que compra. No, ese estivo hmm. A ver, canto credes que pode valer este tractor? De que ano é? Non pon nada. Non, pon non nada. hai información. No. Non hai información. Wow. É un ase. Que, o... que marca é? Que aí, marca, eh? marca. é? ou algo así. Acer. Como... Ase, Non sei, non, Nunca, nunca escuitei esa marca. Ben, 2500 €. Vou, cho, vale, vou 2500 no, Lidia Moitísimo menos Eu penso que muchísimo, muchísimo menos A ver, se o carro das vacas é un 400 <laughs> ai, ai que... <risas> <risas> un carro sen vacas eh, Está sin documentación E dixo que facía falta pintura, Una de pintura. Pero igual a pop aquí, a A ver, sen eu a pop, penso eh? que Este trator está vendendo moi barateiro Eu penso que o millor ¿Son... 580. Son negociables esos precios. Venga, <laughs> aquí 83. 80, 82. A ver, es negociable uno. Eh, no, no, a... aquí nada se negocia. Joder. Vale. Es que estoy nervioso. ¿eh? ¿Alguien no. atinó o prezo? <laughs> ¡Oh! Maldito Juan poniendo cara de que sí, y de repente pinchó a música de que no. <laughs> O prezo deste de fabuloso eh, tractor está valorado polo seu propietario ¿Qué? en 1900 pavazos. Foi que... foi xe. eu xa sabía que se lle iba. Foi xe, Home, xa, É que eu contei con que se lle estaba indo da cabeza. Porque igual a pofa hai moito xirao de esos que... Sí, eso eh, bonito, que, que, ves. que, quere comprarse un piso a, a, a base de, ve, de, vender un peluche. <laughs> Vendín eu o meu mini por menos, joe. Joder, joder. Menos co tractor <laughs> es que estaba sin motor Hombre, <laughs> vale Había que cambiar o motor, pero 1900 euros Ey, por un tractor Que hai que pintar Pero un mini tirado por vacas que nin dio, eh Imagina Compensaba, me collo no carro <ríe> Bueno, <ríe> cada un co seu Ah, encantoume este xogo É moi chulo, eh? pasou paso, paso guai, a verdad gustou un montón. un montón. É algo que tamén podes xogar na casa sí, sí. Perfectamente, con calquera tipo de artigo que teñas pola casa Sí, sí é, se a xente estuvo seguindo a través do YouTube e vendo Muy bueno, as imaxes de Spotify, porque a xente que nos coita a través de Spotify, se o fai a través da aplicación do móvil, pode vernos tamén. Cierto, así es que es que certo. Así que se nos estás escoitando no coche, pois pues, ou si che fai falta un carro de vacas ou un trator, vamos. Que seas do Depor, xa sabes. que está, Estaban todas todo estaba unido, todas, porque a camiseta podías levar mentre conducías o tractor Psst, e, e o carro de vacas tractor e como o salto xeracio para el... o día sí. que non se funcionara a o tractor tiña o carro das vacas podes claro, enganchar o carro das vacas tractor claro, eu quero unha oferta por os tres está, ah, todo, bueno. está todo pensado está todo pensado Pois pues, xa vamos máis? a despedir o programa Como que xa? Canto sí. queda? Bueno, gra... Dos minutos Ben, estás me vacilando Vos truxeste de salgo Da, da, rebaixas Eu queria ver se si vos pillaba Por se si eres unhos ladróns Pero resulta que non Sodes unhos aburridos Entón de que no, vamos a ver, ver. Eu sí que a hago, de, algo, A ver, algo No, fora do que comentei, trouxe algunha cousa sin máis surrealista es... de cousas que vin na rebaixa. Venga, contame tres cousas surrealistas, rápido. No, bueno, alguna, flash. Alguna, oferta flash, venga. Eh, a cousa máis surrealista que vin na nas rebaixas é que me deu pena e que logo fun, fun, fun xunto unha señora, decidille, mire, é, salga de aí porque agora pouco, é unha especie de, de de intro. A cousa é que, que, estaba, que nunha tenda, estaba nunha tenda, estaba nunha tenda e camiña e había unha señora que estaba é, esperando a ser atendida hmm. e estaba facendo como cola pero que pasa que a señora estaba nunha ringleira na que tiña maniquís de antes oh. e pensaba oh. pensaba que era xente no? e levaba aí 15 minutos ou así e a señora con cataratas claro. non vendo nada no, porque estaba, a tenda estaba chea de xente o, o que máis detesto do, eu acompañaba a miña nai nin sequera era por min entón chegou un momento que dixe señora aquí non é non está facendo cola váyase con nós por aquí esa señora é moi meque meque Pobre. ser me serme que me que Despistada máis sí. no ah. Eso é son das cousas máis surrealistas que vin. Ah. E outra máis, veña que dá tempo outra. No, mais? non teño máis, eh, xente plexando, mítico por, por, un, por último legging que queda na, na estantería. A min gustaría mir de infiltrada algún día ás rebaixas e darme dostias ca xente. Plan, en plan, non quixera que... comprar eso, pero solo polo feito de entrar aí no rollo da. Pero xente vai, garra o pesco, igual algún insulto tanto como agarrarse, no, pero algún insulto nas cancelas aquí en Santiago. Pode ser. Hay a xente que espera cosa. así tropel en riba das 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 Onde... portas para cando as abran, bum, Onde de... vi moita violencia foi sempre nos mercadillos. Xa, si, aí, aí, tiróns, eh? De romper pen, de romperse prendas, sí, sí, polo de, medio, aí codazos así de aparta isto pa min, eh, si, sí, claro, sí. sí, sí. A pelexa polas bragas se chaman. Si. Sí. Pero existe ese concepto, <laughs> un go, es sea, un concepto Acaba real. Acaba de inventalo Carlos ah, Pero a partir de agora está bautizado porque unha das frases que suelen decir os feirantes é o de bragas eh nuevas e usadas. Eh si las prueba, no sé qué, bueno, diga. Qedará encantada. Sí, algo así, traiga, sí, no como que nova e usada. Sí, bueno, son bromas que foi un tipo de vale. A sí. a mí encantan dos calcetís, non os es que tedes, hai un feirante polo menos dos dos que veñen a Arzúa, que tamén son super especiales, os feirantes que veñen a Arzúa, que diche un par de calcetís, tres euros, dous pares de calcetís, nove euros. <risa> <risa> que de repente hai algo que non che cadrou, sabes? Que che oferta como algo que flipas, pero en verdad non está cadrando a suma. <laughs> Pois, temos que rematar xa o programa Oferta Pasou, Flash Si, sí, foi un programa Flash Pensei que ibas a ofertar o noso Patreon Para finalizar ah, Como un boguinho Que ben fiado é todo É que non é produto gratuito Pois, no, a verdad que si sí, eh, A xente pode nos apoyar en Patreon Se queres Simplemente ten que entrar Nas nosas redes sociais E aí hai mil ligazóns sí. Para que te levan a Patreon Todo que pinchas no dos mequemeques meques Leva a Patreon E ¿no? o oferta, no? non? Ou non? Non hai ofertas, pero... O joder. A priori non xa un... Un código de descuento, algo. Que ofertas vai haber, Miguel? Sí, no ahí na, tengo no, nada. Que ahí na, no. Es así por donde vas, Miguel, pero inna de momento no. No, vale. Próximamente vaya a haber ofertón si es verdad. Hostia. Y cosas chachis sí, pirulis. Sí, es verdad. Está dependente. Sí, sí, vale. sí. Los pues mequemeques teñen sus propias rebaixas también. Es verdad. Sí. Sí. Si eres mequemeque, súper rebaixas. Así que nada, mil gracias, Miguel. Mil gracias, Lidia. Mil gracias, Juan. Eh, mil gracias a toda uh -huh. la gente que nos seguía, que nos escucha cada semana. Así que nada, sed felices. Abur, adeus.